O convento de San Francisco acubilla dende 1957 os fondos do Museo Provincial de Lugo, que dende a súa creación no 1932 albergaba o Pazo de San Marcos. Do vello cenobio conserváronse a cociña, o claustro e o refectorio na planta baixa. Na cociña do século XVIII destaca a lareira de cantería con cheminea de cachotería, con mobiliario e utensilios tradicionais. Mención e visita aparte require o claustro do convento ben de interese cultural dende 1931, co seu pavimento feito con cantos que debuxan figuras singulares. E a súa colección de reloxos de sol, aras, placas e miliarios romanos expostos nos seus corredores. A arte sacra ocupa 3 salas na planta inferior, pinturas do século XVII e XVIII, escultura románica, gótica, renacentista e barroca. O museo exhibe os mosaicos de Armañá e Batitales do século III despois de Cristo xunto a mostras de escultura romana dos séculos I ou IV despois de Cristo. Unha escaleira neobarroca lévanos á primeira planta. Esta talla policromada de San Francisco, obra de Francisco Asorei, preside o vestíbulo. Do escultor cambadés tamén é a ofrenda a San Ramón. O Museo Provincial conta cunha colección de ourivería antiga declarada ben de interese cultural, con pezas que datan dos inicios da Idade de Bronce, entre as ollas, o torque de Burela. Esta sala amosa pinturas do romanticismo e regionalismo, cunha escolma de cadros dos artistas máis representativos da plástica galega dos séculos XIX e XX. A pintora lucense Xulia Minguillón ten a súa propia sala no Museo de Lugo, coa súa obra máis sobresaínte, a Escola de Doloriñas, nun lugar destacado. Cerámica e vidro, louza das 4 etapas da Real Fábrica de Sargadelos son outras das coleccións que exhibe o Museo Provincial de Lugo. Entre as singularidades do museo, unha sala de arte africana na que se expoñen de xeito permanente máis de 100 pezas únicas.